Moi boas, Carlota. Mira, correxindo a túa tarefa 2.1, bueno, lanzácheste a por unha das máis difíciles, polo menos difíciles para facer, digamos, soa, vale? Hai algo mal na tarefa, vouche explicar o que está mal, é normal, o erro, porque é o que nos pasa a todos a primeira vez que a facemos. Mira, ti, cando elaboras unha tarefa drag and drop, tes que elaborar as zonas de solta, que son estas que creaches por aquí, aquí chamaches vía oral, vía rectal, todo isto de aquí, e despois tes unha doble opción, ou ben elaborar texto ou meter imaxes. Ti optaches polas imaxes. Ben, cando ti metes unha imaxe, por exemplo, Nicoret, esta que tes aquí, voulle dar doble clic. Si te das conta, aquí che aparecen todas as zonas de solta que ti creaches. Ben, eu aquí sempre recomendo marcar todo. Por que? O que estás dicindo con isto é que, voulle dar aquí a feito un momento, o que estás dicindo con isto é que a imaxe Nicoret a vai poder levar ou ben a vía oral, a vía rectal, vía sublingual, a cada unha das vías que ti puxeches por aquí. Si en vez de marcar todas, marcas, por exemplo, solo as dúas primeiras, como vou facer eu agora, vía oral e rectal, entón, ao noso alumnado vaille deixar levar a marca Nicoret a vía oral e vía rectal, pero non lle vai deixar levar a ningunha destas de aquí. Entón, que recomendo eu? Bueno, salvo que ti queiras limitarlle as opcións. Que marques todo para que o alumnado poida levar a marca Nicoret a cada unha destas. Sí? Ben, o mismo con cada unha das outras imaxes. Vouno facer aquí con Iberogast. Vale, selecciono todo de novo e doulle a feito. Despois, isto, selecciono todo de novo, doulle a feito. Bueno, isto habría que facelo con todas as imaxes, vale? Que ti metiches. Mira, eu só lo fixen con estas tres. Mira o que sucede agora. Se eu vou aquí a calquera destas zonas de arrastre, por exemplo, a primeira, a vía oral, aparéceme, sí, as imaxes que eu seleccionei. Entón, de aquí tería que decir cal sería a correcta. Si é esta, ou si é esta, ou si son as tres, ou si solo é unha. Entón, o primeiro que terías que facer sería... Non cancelo. O primeiro que terías que facer sería crear as zonas de arrastre. Despois, meter as imaxes e en cada imaxe decir a que zoa de arrastre a poden levar. E unha vez que fagas todo eso con todas as imaxes, en cada volves outra vez ás zonas de arrastre e elixes cal é a opción ou as opcións correctas. Eso, por exemplo, se lle dou aquí a cancelar para non modificar nada do que fixeches ti, eso, por exemplo, daste conta o problema que teño con Nicoret? Que se eu a que como non a marcaches a ningún lado, eu a quero levar a calquera destas zonas de arrastre e non me deixa. Non sei se marcaches algunha en algún momento. Esta sí, por exemplo, esta marcaches vía cutánea, pero é a única que me deixa levar. Entendo que esa sería correcta. Se lle dou a comprobar, ainda así non é correcta. Entón, o que tes que facer é eso. Creas estas zonas de arrastre primeiro. Despois, creas as imaxes e en cada imaxe lle dices a que zonas as poden levar. Eu recomendo a todas, pero bueno, se ti queres, evidentemente, que Nicoret solo o poidan elegir entre estas 4, por exemplo, bueno, pois entre esas 4 ou entre outras 4 os que che dé a gana. E despois, unha vez que xa lle indicaches cada imaxe a donde as pode levar, o que terías que facer é volver a entrar nas zonas de arrastre e marcar cal é a correcta ou cales son as correctas. Un saudiño.